calle. Diante do Concello de Vigo con esta pancarta que di por unha risga que cubra as necesidades básicas, porque como ben sabemos todas e todos os que estamos aquí é que a actual renta de integración social da Xunta de Galicia para toda Galicia aportan unhas axudas que son totalmente insuficientes para cubrir as necesidades básicas. Sabemos que a risga anda alrededor de 400 euros, que a RAI, as PNCs, as pensións de viduidade, todas estas aportacións de carácter social e en concreto as risgas que son para persoas que teñen ingresos cero, todas e todos sabemos que con 400 euros a mes non se pode sobrevivir. Eses cartos non chegan para cubrir necesidades básicas, non chegan para alugar unha vivenda e despois tirar hasta final de mes, e sobre todo porque a renta de integración social risga é unha aportación que se fai a unidade familiar ou unidade de convivencia. É increíble que alguén poda pensar ou querer engañar a población que con 400 euros pode vivir non solamente unha persona, sino dúas ou tres nunha mesma unidade familiar. E, polo tanto, en estes momentos que o Goberno da Xunta de Galicia está estudiando o plan que tiñan previsto desde o ano 2013, que xa choveu, para que vexamos, cando se trata de falar da pobreza, de cambiar, de mudar esta realidade tan dura e tan problemática para as persoas empobrecidas, tardan desde o ano 2013 hasta o ano 2018 en presentar o proxecto. Como é posible que para falar da pobreza tarden tantos anos en sacar o proxecto? Ahora o proxecto o ten o Goberno da Xunta de Galicia. Estás a estudiar en moitos colectivos, organizacións, partidos políticos e sindicatos se fixeron unha serie de emendas. Entre os nosos colectivos, esas emendas é que propoñemos que a renta de integración social de Galicia sea unha prestación individual por persona e non por unidade familiar. Por lo tanto, nunha casa onde viven dúas personas adultas que teñen ingresos ceros, cada unha delas deberían de ter unha renta de integración social, unha risga. Tamén temos pedido que se faga un aumento na prestación que se achegue ao salario mínimo interprofesional para o ano 2017, ou polo menos que se aumente a 600 e pico euros, que ven sendo a cantidade que todas as organizacións sociales, que as institucións públicas, entre as que están a Unión Europea, a propia Xunta de Galicia, o Instituto Nacional de Estadística e a propia Facenda, fala que todas as persoas que a nivel individual ou en unidade familiar teñen unhos ingresos inferiores a esos 684 euros mensuales están no umbral da pobreza. E temos que decir que en esos fogares donde hai persoas dependentes como son as nenas e os nenos ou persoas maiores enfermas, que están tamén percibindo unhas cantidades tan pequenas como son que por cada fillo se dá unha axuda de 60 e pico euros e para o segundo fillo de 30 e pico euros, como si esas cantidades chegaran para cubrir necesidades básicas. Por lo tanto, hoxe atopámonos aquí porque queremos entregalle a actual Corporación Municipal de Vigo un escrito onde lle pedimos que se leve a pleno unha proposta dirixida á Xunta de Galicia para que a reforma da renta de integración social risga se aproxime o máis posible
aunque dicen todas las organizaciones, señan instituciones públicas como señan ONGs, sindicatos y partidos. Ninguna persona que contra su voluntad no pueda trabajar puede tener unos ingresos inferiores a 684 euros, porque todo que vaise de ahí, esas personas están en pobreza extrema o están no umbral de pobreza. Por eso, dos o tres personas nos vamos a llegar a registrar este escrito dirigido al alcalde de la ciudad para que o leve o pleno con carácter de urgencia y antes que a Xunta de Galicia vaya a aprobar una renta de integración social que siga manteniendo la pobreza a las personas que son pobres, para que puedan tener en cuenta estas demandas que estamos a hacer. Vamos a dar lectura a esta propuesta de moción. Exposición de motivos. O Goberno galego tramita actualmente o desenvolvemento da Lei 10/2013 de Inclusión Social de Galicia, que vai regular a medio prazo a prestación da risga e outras axudas de inclusión social. A Carta Social Europea, a Rede Galega e Europea contra a Pobreza, entre outros organismos e colectivos, defendemos que as prestacións sociais deben achegarse ao indicador AROPE, que mide o mínimo de ingresos por persoa. A Unión Europea é quen desenvolveu este indicador que establece en 684 euros mensuais por persoa a 1.680 euros ao mes, para un fogar de dous adultos e dous menores, para medir o risco da pobreza e a inclusión social. E a exclusión social, perdón. Pensamos que o salario mínimo interprofesional establecido para 2017 en 735,90 euros debe marcar o horizonte individual a conseguir para reducir a pobreza. Según o informe O Estado da Pobreza en Galicia, elaborado en 2017 por a Rede Galega de Loita contra a Pobreza, a partir de datos do Instituto Nacional de Estadística, do Instituto Galego de Estadística e do Ministerio de Emprego e Seguridade Social, había en Galicia a finais de 2016 690.505 persoas en risco de pobreza ou exclusión social que representan o 25,4% da población. En Vigo, esta cifra situábase en 61.400 persoas, o que representaba o 21% da población. A actual prestación económica da renta de integración social de Galicia, Risga, non cumple os criterios da legislación en vigor. Decreto 99/2012 de Servicios Sociais Comunitarios e a súa financiación modificado polo Decreto 228/2014 da Xunta de Galicia, pois sigue mantendo aos beneficiarios no umbral da pobreza, da exclusión social e non cubre as necesidades básicas provocando estados de pobreza crónicos heredados por fillas e fillos. Por lo anteriormente expuesto, solicitamos a adopción por lo pleno de la corporación do siguiente acuerdo. Dirigirse al presidente del Gobierno galego para que el proyecto de decreto de desenvolvimiento de la Ley 10/2013 de Inclusión Social de Galicia, no relativo a tramitación de renta de Inclusión Social de Galicia y de las ayudas de Inclusión Social en trámite, incorpore las medidas económicas mencionadas en la exposición de motivos. Muchas gracias. Bueno, entón ahora esperamos aquí fora mentras dúas ou catro persoas van a entregar e sellar este escrito. Cando volvan, llevamos a entregar unha copia a cada un dos partidos que están no Concello de Vigo para ver si no próximo pleno, si pudera ser, que leven esta proposta. Porque a verdad que os colectivos sociales temos moito interés por saber que opinan os partidos políticos que están gobernando o Concello de Vigo e a propia oposición sobre estas propostas que nos parecen de justicia social. Cando se dice
que en Vigo hai un 21% da poboación que está empobrecida, a nivel de galego un 25% de persoas, a nivel do Estado español 10 millóns de persoas empobrecidas, son datos que deberían de movilizar a ciudadanía contra esta injusticia social. E, polo tanto, vamos a entregar este escrito con toda a nosa capacidad de corazón para ver se nesta corporación falan da pobreza en términos reales, con datos, con propostas. E os datos que estamos dando ás organizacións sociales os sacamos do que dice o Instituto Nacional de Estadística, o que dice Facenda. Por lo tanto, non son números interesados, sino que son os propios datos que dan as institucións públicas. Que non sei se son de fiar ou non, pero a verdad que os datos son ben serios, ben tristes, unha revolución para mudar esta situación, porque os índices de pobreza cada ano van aumentando. Llévatela, llévatela. Como tengo aquí más, mira. Yo tengo aquí más.